¿Cómo es posible? ¿Cómo es posible? Como é posible que para entrar a un castro non se poida chamar a un timbre? Bos días, nenos. Que tal a viaxe na máquina de tempo que fixestes na clase de plástica? Ben! Atopámonos no século II a.C., ao lado de onde no século XXI se atopa o vosso colexio. Vamos coñecer o Castro de Burela, ou o Chao do Castro. De que tipo é? Castrexo. Non me refiro a ese. Onde está situado? Ao lado do mar. E, polo tanto, de que tipo é? Un castro costeiro. Nestes castros, cantas portas podemos atopar? 2, 3, 20. Non, unha só, porque é máis fácil de protexer e vixiar. Como poderemos entrar nestes castros? Está carísimo, tocando o timbre. Non, como é posible que para entrar nestes castros non se poida chamar ao timbre? Pois está ocupado porque non existía Movistar Alarmas. Estás solo, non había timbre porque tiñan unha campá para chamar. Outro vaca no millo. Non había timbre porque a electricidade descubrirona no século XVIII, cando Benjamin Franklin fixo os seus experimentos con cometas nas tormentas. Moi ben, nenos. E así, como poderíamos entrar nestes castros? Pedíndolle permiso aos centinelas que están de garda na porta principal. Pero poderíamos empurrar aos centinelas e entrar correndo. Non, para iso estes castros teñen terrapléns que é polo camiño polo cal chegamos os vixías podían nos ver desde lonxe. Ademais, que métodos de defensa podemos atopar? Un muro alto feito de pedra. Parapetos para protexer os lugares máis desprotegidos. Un foso profundo para que non poidaran capear polos muros e estacas gravadas para asustar aos invasores. Moi ben, nenos. E que hai dentro desas murallas? Os outros castrexos. E que é un... Non, refírome a que estruturas atopamos. Están as casas e as outras cousas importantes desa cidade. E así e na casa do xefe deste clan, que instrumento famoso podemos atopar? O torque de Burela. E que é un torque? Unha persoa que tropeza con todo. Ese é torpe, non torque. Un torque é un colar ríxido e redondo que está aberto na parte dianteira que sirve para colgar no pescozo. Moi ben. E por que é tan importante o atopado en Burela? Porque é o máis grande que se atopou na península. Quen o atopou? Un arqueólogo. Non, a min dixérame que foi un campesiño no ano 1945. E onde atopamos agora? No Museo Provincial de Lugo. Moi ben, nenos, así damos por rematada esta viaxe visita ao castro dos vosos antepasados. Espero que teñades unha boa viaxe de volta. Portadevos ben.